Seguimos en Radio Limia Cadena Ser neste magazín con toda a actualidade da nosa comarca e hoxe temos como convidada no noso espazo para a entrevista a Elvira Lama, deputada provincial polo PSDG-PSOE, exalcaldesa de Xinzo e voceira do Grupo Socialista neste concello. Bo día, Elvira, grazas por acompañarnos nestes minutiños de radio. Moi bo día a todos e a todas. Falemos, se queres, Elvira, para comezar, da futura declaración da Limia como zona vulnerable por nitratos. Como valorades este anuncio da Xunta dende o PSDG-PSOE de Xinzo? Bueno, pois unha declaración esperada, porque xa vai para 3 anos, de feito o prazo para declarar era precisamente maio do 2025. O Ministerio deu traslado do mapa de zonas afectadas a comunidade autónoma e ao mesmo tempo no ano 22 pois daba ese plazo de 3 anos para que se fixera un plan e se tomaran as medidas oportunas. Consideramos que a Xunta, como adoita facer en outros moitos aspectos, o que fai é agochar a cabeza, meter todo nun caixón e apurar e agotar os prazos. De feito, pois reuniuse cos alcaldes, con 9 alcaldes da comarca da Limia, pois no pasado mes de marzo, para darlle prácticamente o pésame. Nós non queremos declarar a Limia como zona vulnerable por nitratos, pero é o Ministerio. Non. O Ministerio avisou e mandoulle o mapa no ano 22 e a Xunta, pois, xa digo, non fixo nada hasta que xa non hai máis remedio e entonces, pois bueno, cando se ve contra as cordas o que dice a Xunta é que vai facer un plan que xa tiña que estar feito, pois para minimizar eses impactos, para corrixir, para tomar medidas e demais. Eu recordo a propósito desto cando foi a declaración da CEPA, que, bueno, alentaron un movimento veciñal e algún sindicato de esquerdas, precisamente, coaquela campaña de CEPA non, e que pouco menos se nos iba a convertir nunha reserva a modo de un parque nacional, e resulta que, bueno, pues a CEPA declarouse, tuvo que declarar o goberno do PP da Xunta, a pesar de que prometeu que a iba a retirar, e aquí os agricultores, os bandeiros, siguen facendo o seu traballo e precisamente sin afectar para nada o seu día a día. E máis, eu penso que dende o ano 2009, desde aquel decreto de declaración da CEPA, as cousas teñen mudado, se teñen feito mellor, pero bueno, despois de moitas décadas de unha agricultura e unha gandeiría intensiva nesta zona, pois os resultados están aí, que non só, o mellor tamén pois hai que mirar que levan feito os concellos para sanear as augas residuais, non? O que sí é certo é que, bueno, a declaración de zona vulnerable hai que ver que plan vai a deseñar a Xunta. Prometeu reunirse cos sectores afectados e que eu saiba de momento non hubo tales reunións e o que ten que establecer ese plan son medidas correctoras e axudas tamén, lóxicamente, porque a Consellería do Medio Rural e a Xunta de Galicia son as que teñen as competencias en agricultura e en gandeiría e establecer axudas, si é que son necesarias, para apoiar os sectores e para que esta comarca siga sendo, como adoitan a decir e a fachendear, de que somos a comarca agrícola e gandeira máis importante de Galicia, que eu, lóxicamente, apoiarei e apoiamos sempre a este sector, ao sector primario, que é o que nos dá de comer. Pois aí quedan, Elvira, as túas reclamacións e reivindicacións do Grupo Socialista. Moitísimas grazas, Elvira Lama, deputada provincial polo PSDG-PSOE, exalcaldesa de Xinzo e voceira do Grupo Socialista neste concello, por estar hoxe con nós en Radio Limia Cadena Ser. Pois moitas gracias, bo día para todos e a todas.